O relato en cuestión titúlase Muiñeira e eu quero reivindicar a escrita de Cuevillas, máis coñecido como antropólogo, pero é unha prosa que a min me encanta e aparte un autor que pasou casi desapercibido non me parece xusto. Por outra banda é un home da xeración Nós e creo que aqueles gloriosos anos 30 de Ourense, da nosa Atenas cultural, pois é importante que non se esquezan. Muiñeira. Moza, baixa o muiño. Si o gran que levas é moito, bótao en col do lombo do burro que mercou o teu pai na feira de Allariz o día primeiro. Mais se é pouco, pono sobre da cabeza e anda co pescozo rixo e o corpo ergueito, coma se foses unha cariátide que fuxise dun pórtico. Baixa o muiño, moza. Has ir no comenzo por entre as chousas con hortas que hai por baixo mesmo do teu lugar. Pasarás de seguida polo souto grande e mirarás os castiñeiros que agora emprincipian a botar a flor. Logo deixarás á dereita a veiga do Nicasio e á esquerda o lameiro do señor Alberto, e estarás xa na cima da costa que corre cara ao río. É moi pina a costa e só ten carpazas e toxo no seu chan, porque as árbores non poden medrar nel. O camiño é branco e dá voltas e reviravoltas coma se tivese medo de caer se fose dereito. Dende o alto óllase de tempo en tempo a corrente do río que espella entre amieiros. Mais conforme se dece vanse dexergando a presa, a canle, o tellado cuberto de fariña do mesmo muiño, as bestas que están atadas preto da porta. E óese o latricar da Carme do curro, da Antonia do pacio e da señora Manuela do tío Ramón. E vese algo desviado delas, sentado nunha pedra e botando un pito, o Tomás, o herdeiro da casa do Outeiro. E o teu corazón, moza, choutou ledo ao reparar en que os ollos do Tomás se espetaban teimosos no teu corpo e na túa cara. Alí, ao pé do río, séntese un alongado do mundo e cheo de paz. A gurgulla auga que baixa polas pedras da presa. A corrente que vai pola canle conta un conto moi amodiño e as moas do muiño, que saben tantas cousas, len nas follas dun decamerón rústico. Mais había dar gusto quedarse alí para sempre, alí onde hai silencio, onde hai lentura, vendo sempre a procesión dos amieiros que non se move, pero que vai a algures. Quédate, moza, ao pé do río, mais non te quedes coa Carme, coa Antonia e coa señora Manuela, grandes faladoras de falas que van de camiño. Non te quedes tampouco co muiñeiro, que ten pés de castrón dentro dos seus zapatos. Quédate co Tomás do Outeiro, que é bo e traballador, que sempre te gorentou, que pode casar contigo e que non ten outra chata que ser calado de máis. Ora que ti podes destrabarlle a lingua, lémbrate que na porta do muiño naceu a muiñeira, que era un baile sosegado e casto no que as mulleres levaban os ollos baixos, os brazos case que caídos aos lados do corpo, e no que os pés pouco se erguían da terra para marcar os puntos. Non era danza brincadeira e desenvolta, como a ribeirana, mais unha bailadora sempre encontraba xeito para petar no peito da súa parella cunha ollada, cunha sorrisa ou cun movemento. Baila ti agora, moza, a túa muiñeira derredor do teu calado galán. Bota pedriñas na auga da canle, quita o pano da cabeza, alisa o pelo coas mans, ri por calquera cousa. E se el mira para ti, mira ti para el da maneira que ti sabes, chea de vergoña e de promesas. Hai moito gran que moer no muiño antes de que vos chegue a vez. Agarda que chegue a noite e que as sombras ruban do río, que acaden as cimas das árbores e a cima das encestas. E entón el achegarase a ti e falaredes primeiro devagar e con medo, despois á présa e con quentura. E virá un momento no que non saibades se o que oídes son as vosas voces, ou o zoar do vento entre as follas, ou é o decorrer da auga na presa, ou é o rolar das pedras do muiño.